Jesús Carrera é unha persoa moi polifacética. Non só reuniu e reparou 203 máquinas de coser dende 2018. Tamén colecciona navallas, elaborou máscaras de felo de maceda, rodas de afiar, chifres de afiador, cadros pintados por el mesmo ou incluso bastóns. Non hai un recuncho na súa casa no cal non haxa un obxecto curioso que observar. Bueno, pois a raíz dunha operación que tuve na cabeza, mandaronme estar entretenido. Entón trouxeme unha sobrinha para mirar e farteime de furgar nela e nunca dei feito coser. E levei na casa e dixo o señor que só estaba mal enfiada. O sea, que o fío ten que pasar xusto por os sitios que ven marcado de fábrica, senón non cose. E ten que coincidir 7 puntos aí no fondo de todo para que a máquina poida coser. E empecé a indagar e a preguntar, e agora teño unha amigueta aí tamén, que mandamoslle un saludo, Diego, que cando teño algún problema chame por teléfono, mandolle un vídeo e resolve os problemas, A máquina de coser máis antiga que ten actualmente foi fabricada en 1859. E non leva canillero por abaixo, esta máquina. Esta máquina, a agulla que dese co fío, volve pasalo polo medio e fai os nudos así. Cuanto máis velocidade de arma, esa prisa cose. E deixa esta costura feita. Chámanlle costura en cadeneta. O que para outros é un obxecto esquecido no fallado, é para Jesús un diamante en bruto que repara, pinta e exhibe para que todos podamos gozar dele. E o primeiro que lle fago é destrabalas. Normalmente veñen todas agarrotadas, cheas de óxido, limpias, destráboas, volvas a montar e mírome se cose. Se a máquina cose, volvo outra vez a desmontala, quitolle toda a pintura e restos que teña todos con cepillo de alambres dunha rebarbadora, doulle imprimación, volvo lijala, volvo dalle imprimación, doulle pintura e logo doulle os colores o máis original posible que poida. Normalmente veñen case todas en ouro e roxo. Casi todas teñen ouro e roxo, é o que máis suelen ter. E despois a madeira fago eu. Aí. E que máis decora, hai que contar a verdade, a maior parte é a muller. Si, porque a mí tamén leva bastante o pulso. Cando a máquina chega non se sabe canto tempo vai levar reparala. Hai que botarlle paciencia e, sobre todo, non obcecarse.